Lugo é a cidade galega en donde máis medrou o paro nos últimos 4 anos. Igual que no resto de España, con o goberno socialista de señor Zapatero se chegou ao 20% de paro e preto de 5 millóns de personas, no concello de Lugo, co goberno socialista de Orozco, se superou o incremento do 75% no número de parados nos últimos 4 anos. Un exemplo de destrucción de emprego témolo aquí mismo, donde antes había o antigo mirador do parque. E hoxe estás a facer unha nova cafetería que costa 720.000 euros, 120 millóns de pesetas. Outro exemplo de destrucción de emprego que pretende facer o Concello de Lugo é o macrocomplexo deportivo que se pretende facer en Lugo, donde o Concello regala uns terreos a unha empresa privada para que compita directamente cos gimnasios que hai en Lugo e poña en risco 200 postos de traballo que hai en este momento. Lugo necesita un cambio, necesita establecer prioridades. Queremos que Lugo sexa noticia por ser a cidade galega que máis postos de traballo crea e non por ser a que máis postos de traballo destrúe. En ese senso, se eu son alcalde, poremos en marcha unha serie de medidas polo emprego en Lugo, entre as que destacan a creación dun viveiro de empresas que se realizaría aquí no polígono das Gándaras, con naves industriales para poñer a disposición dos emprendedores con unha superficie entre 300 e 500 metros cuadrados. Lugo quere a axilización de trámites municipais que redunden na creación de emprego no concello. As licenzas de actividade de obra menor expediránse en menos dun mes. O Partido Popular de Lugo tamén propón a creación dun plan municipal de emprego e a creación dunha bolsa de currículos. É necesario elaborar un rexistro municipal de empresas para que todos poidan participar en igualdade de oportunidades nos concursos de obra pública do concello. A revisión do Plan Especial de Protección e Reforma Interior, xunto coa posta en marcha dun plan de apoio e dinamización ao comercio tradicional que emprega a moita xente do concello.